O Goberno de Outes traballa para arranxar obras con eivas impulsadas polo anterior executivo. Caló sinala a renovación da Rúa Doutor Esperante como unha actuación a mellorar ao non contemplar aspectos como a colocación de farolas. O verán avanza e con el as diferentes obras que se están a desenvolver nos concellos da comarca. O municipio de Outes conta con varias actuacións que, segundo apuntou o seu alcalde Francisco Caló, son traballos que se están a executar e que xa estaban propostos polo goberno local. Estamos traballando en Lestelle, estás traballando en Sendón, estás traballando nos Muiños, estás traballando no campo de fútbol, estás traballando no Rúa Doutor Esperante, estás traballando en diferentes sitios. A verdade é que estamos intentando salvar aí diferentes cuestións deficitarias que tiñan esas obras. Na Doutor Esperante unha mala execución fai que a obra este parada e non se pode rematar, e ademais unha vez remate que por parte do Concello teremos que facer a colocación de árbores que non estaban contempladas en proxecto, ou a colocación de farolas que tampouco estaban contempladas en proxecto, nin o cableado, por exemplo. O rexedor local afirmou que tamén tiveron que resolver cuestións nas obras dos muiños. Prácticamente duplicouse o proxecto inicial que tiñamos para os muiños. No campo de fútbol tamén estamos solventando problemáticas de cuestións que igualmente non estaban contempladas en proxecto. E, tamén temos ora unha última problemática gorda aí en Cruceiro de Roo, porque había contempladas unhas aceras e non hai os terreos dispoñibles para facelo e co sitio que hai ali, que a obra non se podría executar baixo ningún concepto. Entonces, con esa problemática toda que teñen todos estes proxectos, que deberían de estar xa contemplados cando se xerou o proxecto, haber revisado o proxecto naquel momento, para que na actualidade non houbera que facer fronte a estas problemáticas. Algúnha obra que está en duda a súa posible execución, é dicir, ao mellor, aínda que queiramos, non a podemos facer. E, tamén estamos intentando mellorar ou cambiar o proxecto da senda que vai desde a piscina hasta o río, porque, era un proxecto que estaba mal executado, que non se asustaba ben ao que nós consideramos que tiña que ser, e estamos traballando tamén en mellorar ese proxecto, que a ese sí que chegamos a tempo, para poder executalo como merece. E, así é un resumiño, e de que hai varias cuestións. Tamén no campo de fútbol apareceu unha canaleta que non estaba contemplada en proxecto e que agora que nos vai a supoñer, a ver como podemos solucionar. Caló indicou que están a traballar nos proxectos dispoñibles antes da súa licitación para arranxar os erros que haxa antes de executalos. E os que non, estamos, na medida que é posible, resolvendo esas problemáticas todas.